Actividades encamiñadas ao benestar e ao autocoidado e a 8ª cea da sororidade, que reunía máis dun 100 de mulleres da comarca, foron os actos organizados dende a Concellería de Igualdade e o CIN de Quiroga con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. As actividades dirixidas ás mulleres da comarca comenzaban cun círculo de benestar, a cargo da educadora social Paula Santos. O taller centrábase nas claves para o autocoidado. Outra das actividades gratuítas era un obradoiro de mandalas, a cargo da creadora Johana González. Este arte creativo aporta tranquilidade, relaxación e concentración, axudando a calmar a mente, equilibrar as emocións e sentir paz interior e armonía. Danzas meditativas coa instructora de meditación Clara González, onde se ensinaba a elevar a enerxía vital a través da danza, a música e a meditación. A instructora de yoga e terapeuta cranoesacral, Teresa Taboada, encargábase do taller Espazo Corazón Conecta Contigo, pautas para conectar co corazón ampliando o seu espazo e a súa conexión a través do movimento e a quietude. E para reducir o estrés, liberar tensións e mellorar o estado anímico, o mellor é rir, como se fixo no taller de risoterapia coa instructora de mindfulness e risoterapia Natalia Vázquez. A xornada dedicada á muller remataba coa celebración da 8ª cea da sororidade. A concelleira de Igualdade, Maite Pérez, acompañada da alcaldesa de Folgoso do Courel, Lola Castro, e a concelleira de Igualdade de Ribas de Sil, Rosi Quiñones, daba lectura a un manifesto para poñer en valor este día de reivindicación e compromiso coa igualdade e cos dereitos da muller. A igualdade exixe dun compromiso e traballo permanentes que, ademais, deben ser a expresión da suma de vontades e actuacións dos poderes públicos, as organizacións da sociedade civil e a ciudadanía. Somente así será posible construir unha sociedade asentada firmemente nos pilares da igualdade e a democracia, porque definitivamente debemos reafirmarnos en que con igualdade se avanza. Feliz Día da Muller a todas. A xuntanza celebrábase no restaurante Chapacuña, onde 120 mulleres reuníanse para gozar dunha cea de diversión e risas en compañía de amigas e veciñas, nas que destacaba a sororidade e a confraternidade entre todas elas. Ao remate da cea sorteábanse agasallos que foron doados por empresas e establecementos da comarca.